Moi boas, estamos en Lalín, imos participar na carreira solidaria nocturna das festas de Lalín, circuito de 6 km que xa fixen noutras edicións e teño un tempo de 20 minutos 51, creo. Intentaremos melloralo, non creo que consiga, pero tomaremos a proba como un calentamento para mañá, que tamén vou competir. Entonces, a ver como sale. Como vedes, estou no coche porque aínda falta 40 minutos e fora fai fresco. Non é que faga moito frío, pero para estar con camiseta de correr chegalle ben. Dentro de pouco xa imos cantar e a ver que tal sale isto. 3, 2, 1, saída! Participando activamente con ese parece ser Miguel Ángel Amores, Miguel Ángel Iglesias, Amores, aplaudidos, también ha llegado de la línea media, el número 40, con que regaláis con Ryan, Manzanón Gómez. 3 kilómetros para a segunda volta a morrer. A subida dos autobuses, como sempre, mortal. Última subida del mundo. Fortes aplausos tamén, dorsal número 40, completando a carreira. Pois ata aquí o que foi a carreira nocturna solidaria Festas de Lalín, na que todo o recaudado ia destinado á Cruz Vermella Lalín. En canto ao meu resultado, acabei sétimo e sétimo de categoría, porque non había categorías, con un tempo de 21:49, case un minuto máis que o mellor tempo que tiña nesta prova.
boas sensacións na carreira, pero non tanto mentres adestraba, xa que me notaba bastante cansado, pero ao final non se veu reflexado na carreira. En canto a organización ben, había voluntarios da Cruz Vermella nos cruces para marcar o camiño, avituallamento final completo con auga e froita e duchas no pabillón. De agasallo deronnos esta bolsa de tela que pon Lalín sabe, pero a que sabe? Dentro da bolsa viña esta mini toalla, pequeniña pero funcional. Ao ser as festas, pois había moita xente animando, pero tiña o inconveniente de que é máis complicado aparcar, non se pode ter o todo. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.